De satélites impulsada por la Agencia Espacial Europea e por la ONU. O orzamento de 1 millón de euros, a mesma cantidade que achega o Ministerio Español de Ciencia. Serán os investigadores galegos os que dirixan a observación e o control do cambio climático. Unha constelación de 18 nanosatélites vixarán o cambio climático en calquera parte do globo terráqueo. A Universidade de Vigo é a encargada de coordinar e dirixir este proxecto a nivel mundial e tamén deseñará un nanosatélite español. Este proyecto consiste en el desarrollo de una constelación de pequeños satélites hasta 10 kilos que van a ser lanzados sobre una órbita polar, que significa dando vueltas por toda la Tierra y pasando por el polo norte y polo sur, y que lo que va a permitir es que van a cubrir todo lo que es la superficie terrestre. O satélite é un nanosatélite de tipo CubeSat. Isto significa que é máis ou menos do tamaño do servilletero dun bar. Mide 10 centímetros por cada lado, pesa 1 kilo, leva dúas partes ben diferenciadas, que son o soporte e os experimentos. Que a idea é probar pois, novos equipos para satélites, pois, un sistema de paneles solares novo, unha técnica de radio nova basada en software radio. Os satélites recollerán datos sobre o cambio climático de sensores que poderán estar tanto en terra como no mar e que permitirá establecer unha rede de monitorización mundial. Os servicios que vamos a dar é a posibilidad de transmitir información desde cualquier parte del mundo, desde utilizando los satélites hacia el usuario final, que inicialmente va a ser Naciones Unidas y todos los países miembros que se adhieran a la constelación. Eses datos que transmitan poden ser útiles en situacións de urxencias ou de catástrofes humanitarias. As aplicacións concretas poderán ser desenvolvidas por cada país dependendo das súas necesidades. Por exemplo, en Nigeria queren detectar tormentas de arena e queren establecer unha red de sensores para detectar tormentas de arena e entonces poder prevenir os posibles daños. En Ecuador, otros temas de radiación. Por ejemplo, en países africanos, las condiciones de humedad pudieran ser las que provocarían la aparición del mosquito que provoca malaria, y entonces se podría alertar, detectar qué pozos están infectados. 30 profesores da Universidade de Vigo e outros tantos alumnos participan neste proxecto, en que están involucrados países de América, Asia, Europa e África. Non é só un proxecto científico, senón unha experiencia educativa única. Segundo foi avanzando o proxecto, o número de alumnos interesados en participar foi aumentando. Esta é unha oportunidade única que teñen os estudiantes, xa non só desta escola, non só desta universidade, senón é o primeiro proxecto destas características que se aproba, que se consigue por unha universidade española. Estamos falando de todo o Estado. O sea, participar nun proxecto realista, lanzar un satélite, un pico satélite, todo o que estudaron durante a carreira, poden facelo dun xito real. Cando queres traballar, pensas sempre ao grande, que estira a Telefónica ou a Agencia Espacial Europea ou a CERN. Logo, ao final, sempre acabas montando unha tenda de informática ou algo así, pero todos intentados tal. A parte da oportunidade de traballar neste ámbito, sobre todo, é a oportunidade de facer o proxecto, un proxecto moito máis grande do que abarcable por un solo alumno. Este proxecto GeoCid está dentro do programa UNSAT aprobada polas Nacións Unidas para a cooperación con países en vías de desenvolvemento. Os satélites estarán no espazo dentro de 14.